los 14 anos empecé a coser porque me gustaba coser. E fui para a Fina, en San Roque. E logo, hasta os 18 anos, iba todos os días, ás tardes. E fui a aprender o corte, logo a Villa García. E logo, cando vin, xa empecé a coser, tiña 8 ou 10 a coser. E tamén viña a Vira. E só lle gustaba, só lle pedía, eu quero ganduxar, non quería fazer outra cousa máis que ganduxar. Logo viña unha tamén que viña moi preparada. Naquel tempo non había laca, e como non había laca, pois, debía de botarlle azúcar ao pelo, porque logo só eran moscas. E logo só nos ríamos por culpa das moscas. E ela xutaba, pero as moscas non daban salido. Unha vez no verán, iba cas raparijas, levábamos a merenda, íbamos dar un paseo ao río. E bañábanse algunhas, pero logo non quixen máis, porque tiña medo que se me afogase. E a agua é moi peligrosa. As raparijas tamén me facían trastadas. Foron as ameixas, colleronas e comeronas todas. Teño 91 anos, que fíxenos, agora en outubro, por dicir a fecha. E sigo ainda cosendo para a familia, para alrededor da familia, e entretéñome. E paso o tempo, e ainda me gusta coser en canto poida, hei de coser.